tiña un gran grupo de amigas. A violencia de xénero que sofren as mulleres é un tema cada vez máis visible e que preocupa a nosa sociedade. Como cada ano 25 de novembro, que coincide este venres, conmemorase o Día Internacional para a Eliminación da Violencia Machista e dende Chantada repetiránse unha serie de actos oficiais. Dende o Centro de Información ás Mulleres de Chantada preparanse unha serie de actividades que queren poñer de relevo esta problemática para concienciar a comarca. Pola mañá, en solidaridade coas vítimas, entregaranse os simbólicos lazos. A unha da tarde está prevista unha concentración e a lectura dun manifesto nos concellos da comarca. En Chantada será fronte á Casa Consistorial. Xa ás 8:30 da tarde, o Auditorio de Chantada será escenario para unha sesión de cinema temático arredor da violencia machista, coa proxección de 6 curtas abertas a todo o público. As pezas que se poderán ver son De Azul a Rojo, El Orden de las Cosas, Miente, Libre Directo, No Aguanto a tus Padres e Recursos Humanos. Porque tanto non traballades, e para a merda que che pagan estarías mellor na casa.